era visto. A feira. Como en calquera sitio de postín, en Lameiro temos feira. Onde? Na Alameda. Por qué? Ni idea. Cando? Ajá, esa sí que é unha boa pregunta. A feira de Lameiro é os 7 e 23 de cada mes, que non caian en mércores ou venres, nin en vísperas de festivos, En outubro xa non houve feira en todo o mes. Así é todo, para os calendarios das feiras que tan revirados somos os galegos. Non hai un triste sitio para aparcar, é un desastre. Ocho, pero se ti nunca baixas o coche. Pero como vai baixar? Como vai baixar se non hai onde aparcar? Entendes? O peor ainda é o meu. Mira para aquí como teño negocio, como está o bar. Aleiro, que non hai ni un alma. Ni unha rata. Cala a boca, aquí o máis perxudicado pola feira son eu. Aló? Eu. Aló? Como vou facer o reparto coa vida chea de tenderetes? A ver, como? A cando fixaches ti o reparto, payaso? Cando? Estou dicindo, non pode facer porque non pode andar, home, que hai tenderete. E o peor de todo ainda non é iso. O peor de todo é que se enche Lameiro de choupaneses. Que xente, que asca. Un atraso, home, un atraso. Esta feira é un atraso que máis que trae ruína e ruína sobre ruína. Digamos unha cousa, porque é unha cousa tradicional, se non había que prohibila. Sabes? Ou regalala. Iso, regalala, que era que. Foi sen querer, xa sei. Pero puscas dou no cravo, As feiras non se proíben, home. As feiras son como os gatos. Ou os afogas ou os regalas. As feiras regalanse. Pero que máis terá quen sexe eu, home. Eu son un cidadán calquera, sí. Un cidadán exemplar, eso sí. E con iniciativa. Claro, por suposto que xa sabe todo o mundo. O alcalde o primeiro, Por favor. Están todos de acordo. Se collen vostedes a feira e levan a para a choupana. Pois xa mesmo, cando queiran, sí. Perdón, cando o permita o calendario de feiras, por favor. Así son eu, amigos. Teño unha idea e xa me está faltando tempo para poñela en práctica. Ala, a feira vais a facer na choupana. Toma gol pola escuadra, que carallo. Querían feira, pois agora van ter que aguantar eses túzaros aos tenderetes. E o mellor de todo, vai ser que todo Lameiro me vai estar eternamente agradecido. Unha revolución, iso era o que había que facer, Unha revolución ata que nos devolvan a feira. Unha revolución popular e ceire. Calado, che de vara, estate calado. Que revolución nin que niño muerto, payaso. Se queren a feira que a leven, que a metan no cu. Estate calado ti, que el fala ben, que vas quedar aí sentado mentre che roban o que máis queres na vida. Mais queres de que, Quen quere unha feira, Que a metan no cu, se son era máis que un atraso, unha miseria e unha ruína. Xa, sería unha miseria, papá, pero era nosa. Sería unha ruína, pero era nosa ruína. Iso era todo, era noso. Moi ben parado, que limpinho, moi ben parado, sí, señor. Mira para aí, Ai, que desgusto xa sos. Que dis ti, Juana de Arcos? Cala a boca. A miña familia. Por Dios, cousa cativa de familia. Non teñen visión de futuro, home. Nin de futuro, nin de pasado, nin de nada. Nada de nada. A sorpresa foi que a nosa visitante máis ilustre, Ramona Comaneci de Transilvania, tampouco parecía estar moi ilusionada co traslado da feira. Quen contaba? ¿Acaso non temos dereitos, papamoncho? ¿Acaso non somos criaturas de Deus? Sí, claro que somos algúns máis que outros, pero non hai que exagerar tampouco. Aquí o único que vai pasar é que van levar a feira para a choupana. Nunca! Nunca! Mentras corra unha soa gota de sangue transilvana polas miñas veas, ningún invasor pisará a nosa feira! Nunca! Nunca! Bueno, carallo, A raza transilvana sempre foi moi dramática do Noso Señor. Nada que ver co ambiente de reflexión serena e optimista que de seguro está a reinar na de Puscas nestes momentos. Non, Lino, non mexan por nós, cagan por nós, temos que decir que chove, home. Non din que foi un de Lameiro, o que lle meteu na cabeza aos feirantes marchar para Choupana. Habría que matalo, desterralo, que viva toda a vida lá na Choupana, no medio deles, ali no medio dos postos, das brazas e dos peluches cativeiros. A ver, amigos, un pouquiño de reflexión, un mínimo de cordura, Hai 2 días estábamos botando pestes da feira, Agora tampouco é cuestión de... Que me estás dicindo con iso, Moncho? Que me estás dicindo con iso? Tamén boto pestes deste viño, entendes?
E se ven un da choupana a quitarmo, abrolle a cabeza. Teño que recoñecer que quedei sen argumento. Sí. Lino e Kevin tiñan razón. A feira era unha merda, sí, pero era a nosa merda. A nosa feira, a nosa. En fin, agora o importante é que todo volvese ao seu rego e sobre todo que ninguén vise que eu tiven nada que ver en todo este asunto. Trapalladas pamplineras, Moncho. A única revolución que interesa é a revolución sexual. As outras son todas un fracaso. Pero é o que eu lles digo. Pero eles nada, está todo o mundo fora de serie. Porque son uns exaltados. O que hai que facer, Moncho, é aproveitar as virtudes do sistema capitalista. Entendes? Pois non entendo. A ver, Moncho, escoita. A feira é un mercado. Entendes? Oferta e demanda. En este mundo globalizado, as ofertas van e veñen os mercados tamén. O que tens que facer para recuperar a nosa feira é ofrecerlles uns beneficios máis grandes que os que sacan na chumpana. É así de simple. Espera. Así que vostede pensa que se lles chamo é... Quero dicir que se alguén chama aos feirantes e lles ofrece unha suba de prezos criminal, os tipos volven pa aquí de cabezas. É culicuá. Atento. Entre as moitas virtudes dos feirantes destaca a avaricia. Se eles pensan que aquí van sacar máis beneficio, volven de contado. A ver. Hola, o señor Borja Jiménez. Sí, o presidente da Asociación de Feirantes Reunidos, non? Ajá. Sí, mire, eu quería falar con vostede de negocios. Sí, daqui de Lameiro, chámolle, sí. Mira unha cousa, teño unha oferta para vostede baseada nunha demanda que temos por aquí. Sí, o tema resúmese en que lle compramos toda a cantabraja, pack de calcetíns, ferrallada, ferretería, hasta os churros comprámoslo todo o que teñen en stock comprámoslo nós. Como co dobre, home, pero por favor... Vale, que o prezo o pañen vostedes. Normal, claro. Sí, pero mire, ten que volver coa feira para Lameiro, Correcto. Gustou, amigos, gustou de carallo. Porque os feirantes, cuidado, non só son amigos da moda sport, non. Tamén son moi amigos de negociar o prezo das cousas, de regatear. Quen contaba? Ala, e con isto acabamos co que é o tema ferretería perralleira, Mira pa aquí. Kevin, que faz aquí? Vai buscar churros, payaso. Pero de que vas? Pero si se leva o caso cucuruchos. Os comes 5, non querías feira. Pois veña, a gastar. Veña. Me traio de chocolate. Mira unha cousa, Moncho. Chamarasme tolo, pero penso que nos están tomando un pouco o pelo. Un pouco? Pouco non, moito. Mira para aquí. 14 batas de cociña levo comprado. É a precio de Giorgio Armani. A ver, amigos, que queredes? Que vos explique a teoría da oferta e da demanda? Non estou eu para iso. Se queremos feira, hai que facer gasto e na máis. Os feirantes quedaron tan contentos que están mirando de ampliar o calendario aos días 13 e 21 de cada mes, sempre que non sexan nin luns, nin xoves, nin coincida ca feira da Santa Comba, Cuidado. A ver se temos sorte e a nosa feiriña segue medrando. E mirade que maravilla. 4 pares de calcetins, 7,50 regalados. Esquí alpino. Enséñame a cantar, que tengo triste el corazón. Home, que tan afortoiro eres. Para, mira, aquí te o bocadillo de nocilla con chimichurri. Que é isto? Curso de esquí alpino. Quero ir. Kevin, pero ti non estás preparado. Sí que estou. E ademais, mira, fíjate, pago o concello todo gastos pagos durante unha semana, esquiando. Mira que ben, iba a ir Milucho, Cristian da Chosa, Jennifer, todos. Quero ir, miña mamá, podo ir, quero ir. Vale, para un pouco, home, xa falarei co teu pai, a ver que di. Vale, mola. Cátalle, chumichurri. Pero estás segura que dixo que quería facer eso? Dixo, mira para aquí. Cursos de esquí alpino con todos os gastos pagos para os mozos e as mozas de Lameiro en instalacións de primeira clase en Suiza. Ten moitísima ansia por ir. Diz que van todos os amigos.
Pero iso é unha gran noticia, muller. Ti estás seguro? A ver se cando volva da neve ven con outra crise. Ese drama da neve. Hai uns anos fomos á boda dunha prima de Elvira alá polos Ancares. Ben se ve que Elvira é desa raza montañesa tipo o abdominable home das neves. Era inverno e estaba todo nevado. O caso é que collemos o coche para vir de volta e cando chegamos ao Lameiro decatámonos de que Kevin quedara alá no medio da neve. Que queredes? Era unha boda. Entre tanto chupito, viño, copas e de todo, un non raciona. Acórdate como tremía, meu pobre, que botou un mes en falar do trauma. Xa, pero igual xa superou, non? Non nos superou, Moncho, que non é quen de abrir o arcón para collelos congelados. E aínda confunde as películas de Nadal americanas coas de medo, sobre todo cando saen eses bonecos de neve co gorriño a canari de cenoura. Non sei, Elvira, non sei. Se el quer ir á neve, pues, será porque xa non lle ten medo, non? Ou se cadra así, porque a mente de Kevin é como é, ben sabedes, un misterio insondable. O mellor vai ser que pida consello, que me asesore. Sabe que, don Anselmo? O noso Kevin quer ir á neve. E a min que me importa? Non pasa nada. Nin don Anselmo ten todas as respostas, nin estamos faltos de asesores en Lameiro. Pois como do que ten as cousas frías e neve, pareceme sorprendente que queira ir esquiar. Non o sabes ti ben, pero xa non há neve, O granizo, outro día que granizou así tan fuerte, meteuse no armario, acojonado, botou ali unha semana sen sair. O sea, cando ven aquí ao bar non lle botes unha pedra xa no cubate, que non chove, nese tema é transigible. Se o rapaz está decidido a enfrontarse as súas fantasmas, Moncho, o que tens que facer é apoiálo. Ou iso, ou advertirlle de para ir esquiar na neve, hai que ir á neve, que igual non se dou conta dese detalle, Apoia a túa tese, Puscas. Moncho, o mellor que podes facer é falar con Kevin e que che diga o que lle anda na cabeza. Punto. Anda, carallo. Pides consello sobre os traumas do teu fillo e dinche que o mellor é falar con el. Ese é como preguntarlle ao porco como hai que salar o lacón. E, venciño, ti estás seguro de que queres facer o curso de esquí alpino? Sí, é unha lesión que teño desde fai anos. Pero non pensas que ese trauma que tes pode ser un problema, neno? Que trauma, papá? Bueno, que trauma vai ser? Trauma de cando a boda da prima Flora, ou da neve, xa sabes. E que ten que ver a neve co esquí alpino, papá? Xa sabía eu que a tese de Puscas era correcta. O esquí alpino faise na neve, que Que non, o esquí alpino faise no mar. Pero a ver, onde viches ti que nos Alpes suizos haxa mar? Xa, e como levamos barcos para Suiza, en riba de elefantes. Que venciño, e ti que pensas que é o esquí alpino? Pero que pensas ti que é o esquí alpino? Papá, o esquí alpino é isto. Mira que guai. Queredes saber que é o que Kevin cree que é o esquí alpino? Mirade para aquí. Un tipo rodeado de chavalas esquiando na auga. Chámalle esquí alpino porque fan unha torre con forma de pino. Como lle traballa a cabeza a este chaval? Ai, Virxe Santísima, que tan burro é. Pero ti explicaches que o esquí alpino non se fai con auga, senón con neve. Non dei, Elvira, non poiden. É que vino tan ilusionado ao tipo que non me atrevín. Pero hai que dicir que mañá marcha para Suiza. Non xa, pero... Oiche, eso non lle dicimos nada. Pero, home, que non, que chega ali e vese rodeado de neve e queda catatónico. Ora, espera, que se cadra é o que lle fai fala. Entendes? Se non son frontas aos medos, nunca vai espabilar, Elvira. Que non, Moncho, que non quero que o neno pase outra crise pola neve, non. Que carallo, mira, falando claro. A ver, ti pensa, os dous soíños, unha semana inteira sen Kevin, sen ter que rompernos a cabeza explicándolle cal é a dereita ou cal é a esquerda, que o sol é de día e que a lúa é de noite, que unha cousa é que o Papa sexa infalible e outra é que teña superpoderes como Spiderman. Unha semana inteira sen facer bocadillos de nocillo con chimichurri. Leva isto, meu neniño, que non te collo ao frío, home. No, mamá, que paso, que nas praias de Suiza non fai falla, non estaría en clima tropical. Collo plumífero, Kevin, ainda que só sexa porque tua nai quede contenta, home, collo. Vale, venga, trae. E non esqueza os esquís, No te preocupes, que non vai a ser que os esquís trae pa aquí. Ala. Porque non entendo eu, pa que quero os paus estes. Levo. Pa que os quero, va a picar así na auga. No, eses valen para que as chavalas que vas levar aquí no ombro colgen as bandeiras. Pues moi ben pensado. Bueno,
Pois nada, marcho, que xa me é moito hora. E como diga lá no Caribe, arrivederci. Adeus, meu ranchiño, ala, vai con caidadiño. Xa sei que estades pensando que somos malos pais. Pero eu penso que esta experiencia vai ser moi boa e moi proveitosa para o noso Kevin José. Home, sí. E veredes como se lle quitan os medos cando chega lá, O que tal vai disfrutalo tipo Antraneve. Ao día seguinte, xa o mandaron de volta para a casa. Para, bella, xorou que non foi para tanto. Que non foi para tanto, papá. Era todo branco. Estaba todo branco e frío. Facía moitísimo frío. E había neve por todas as partes. Menos contra o sitio contra o que se nafrei. Que tamén estaba frío. Sí, pero vale, bella, non pasa nada, campeón. Tranquilo, home, ti tranquilo, xa verás. Mira, aí ven mamá que merenda. Ala, meu cariño. Hoxe merenda especial, xeado con chimichurri. A quen se lle ocorre darlle de merendar un xeado, ainda por riba de mantecado. Si é todo... Na educación dos fillos, non todo van ser acertos, non? Ás veces cometemos algún que outro erro. Carallo. Onde é que eu carajaba ya algo máis de chimichurri? Estrela por un día. Non sabedes o que me pasou hoxe, amigos. A sorpresa máis grande que levei na miña vida. Poderíamolo contar, claro que sí, pero vou deixar que o vexades vós mesmos. É o que técnicamente se chama flashing back. Mirade o que pasou. Sí, suministro Sanselmo, dígame. Sí, home, claro que traballa aquí, sí. Sí, claro que teño contrato legal. É que vou ter. Home, algo entra en vez sempre, pero, bueno, o natural, normal. Como, que chaman da televisión? Da televisión de Galicia? E queren que vaya eu? Isto é... Xa, claro, por suposto, faltaría máis. Mira, Pusquiñas, vai tomar polo cu, oites? Vai marear un santo, anda, por favor. Vai tomar polo cu. No, entendícheme ben. Vai tomar polo cu. Sí, claro, señorita, sí. Claro, Puscas é un home, a vostede é unha señorita. No, aparte ben se ve que vostede ten un galego normativo, así requintado, cousa fina, Non a cousa cativeira que temos aquí en Lameiro. Así que queren que vaya a Televisión de Galicia, Pero seguro, eu. Queren que vaya á tele. Eu, á Televisión de Galicia. Como a Lolita ou Dián ou un destes. Vou ir á tele, amigos. Invitado á Televisión de Galicia. O primeiro que fixen non foi ir á de Puscas, a celebralo, non? Estaba tan aturdido e tan emocionado que busquei a Elvira para contarlo. Pero tamén lle dixen outra cousa, Discreción, Elvira, moita discreción. Pero me cago na luna, como que un cartel do súper, Elvira? Un cartel ben grande para que o vexa todo o mundo que pon Moncho de Lameiro na Galega. É unha fototúa de cando tiñas pelo, meu rei. Uau, pois a foto é super chula, pero non sabía que eres ti, papá. Pero non nos dixen que quería discreción. ¡Discreción! Va. Dun lado a túa discreción, do outro carmucha rabear. Por cal me iba a decidir eu, Cheino! Carmucha rabeando! Carmucha rabeando. Tiñas que ver que cara puxo. Ai, que felicidade. Acertei! Unha vez que xa toda a bisbarra sabía do tema, apareceron os conselleiros. Vamos a ver, Moncho, isto non é ir ao luar ou a cifras e letras, entendes? Ti vas de convidado a un programa de entrevistas onde vas falar de cousas que interesan a xente. Bueno, a señorita que me chamou dixo que íamos falar do que pasa en Lameiro. O típico, o traballo, o ocio... Aí, entro eu. O ocio. Tens que falar dos prezos increíbles de Casa Puscas. Xa sabes, os venres á noite, 2 por 1 en cubatas. Grava al 1 esta frase en tua cabeza.
2 por 1 en cubatas. Mata, xa está apuntado de primeiro, home, tranquilo. Moi ben, a mí parece ben que abordes eso. Pero despois non esquezas meterte na crise sistémica do capitalismo e a súa influencia no rural periférico. Home, por suposto. Carallo, fálalle un pouquiño de fútbol, pouco, para alixerar a conversa, non? E unha vez que alixera a conversa, xa podes meterte no que é facer un pouco o retrato do carteiro galego. Xa está, home, xa está ben, vale. Marcho, sabes que marcho. Vou merendar á casa, que non soporto tanta presión. Acuérdate dos pelos, pero Moncho, o carteiro galego queres que non sabe. Apunta. A problemática do conxelado no rural. Ese é un tema de candente actualidade. Moi ben, ala, apuntado. Dime máis. Outro. Incidencia da depresión nas nais con fillos únicos. Ese sí que é un drama no dos piratas do Somalia. Carallo, con boa razón. Sí, señor. Mira, isto vou meter en caixa ben aí despois da problemática dos culebróns a media tarde. Perfecto. Sí, dixeche antes. Vale, viña. Levo 2 días recollendo información e chapando teorías, pero xa está, Fichas con todo canto tema se lle pode ocorrer a un ser humano. Vou ser o mellor invitado do mundo, amigo. Ai, que tan guapo estás, Monchiño. Mira, para aí, xa lle gustaría a Luis Tosar ter ese perfil que tes ti, que pareces unha estatua griega. Se pareces o comisario Montalbano, meu rei, que orgulloso estou de ti. Xa, viña, ala, marcho que teño que pasar pola nave, vale? É tarde, ala. Veña, meu rei, se podes, mándame un bico, meu amor. Ai, o que tal vai rabiar a pelexa de Carmucha. Hola, Moncho. Ai, que hai, don Anselmo. Estaba aquí recollendo para marchar, vale. Xa tiña que estar chegando a Santiago. Non hai presa, tranquilo. Xa falei eu coas da televisión. Ai, sí, retrasarían a entrevista. Máis que retrasar, digamos que queren darlle un novo enfoque a todo o asunto. Pois non hai problema, será por enfoques. Mire para aquí. Teño enfoques eu para dar e tomar. Non é exactamente iso. Digamos que xa non máis ir ti a televisión. Vai ir outra persoa, as ideas claras, un experto, un profesional. Non, deso nada. Invitaron a min e a ninguén máis. A ver, Moncho, que cando te pos cabezón non hai quen te pare. Xa non vas ir ti, vou ir eu. Telo claro agora. Agora xa o teño bastante máis claro. Menos mal. É que din que teñen unhas azafatas de alto estande, auténtica rubia galega, e non máis quero perder. Quero levar as fichas, non vai ser que lle quiten algún tema delicado, Deixa iso. Quen vai mirar as fichas estando ali as azafatas, Moncho? Xa non veremos. O escándalo, home. Outra aldraxe para a clase obreira galega. Iso non é peor, Lino. O peor é que don Anselmo non vai saber explicar o tema da oferta dos cubatas porque non vou tempo a falar con ele. Mira pa aquí, que desperdicio. Que ilusión que me facía. Por cá? Va ver, home, por aí que vai empezar. A ver se ten collóns a explicar por que non me deixou ir a min, A ver se se atreve a dicilo. Francamente, Enrique, acertaches 100% o tema. Moncho, é unha boa persoa, pero non ten discurso. Non di cousas de interés. Agora seguro que está lamendo as feridas ali no bar de Puscas, en lugar de estar traballando e instruidos, seguro que está bebendo un verano. Carallo, pois explicou no cariño, Se explicar así o tema dos cubatas a mí xa me valía. Cala a boca, Pusca. Moncho, de ti a mí sería Elvira, non? Avisala de que? A xente di que a televisión engorda, pero non é verdad. Mira, o que fai a televisión é convertirte en Don Anselmo. Aí está papá, mira, parece Don Anselmo. Sí? Sí, Carmucha, xa o estou vendo na televisión, sí. O que non sabes ti é que Moncho non puido ir porque tiña unha oferta mellor. Sí, pois digo cho eu. Sabes onde? Pois tiña unha oferta boísima de Sálvame de Luz. Claro, e tiña incompatibilidades. Ai, non mo crees? Pois mira a venres a televisión, lercha. Nada, Elvira comunica. Bueno, casi mellor así, A ver se con pouco de sorte está vendo o Telecinco. Dios. Calada, a ver que lío. Me permites un saúdo? Sí, por suposto. Moncho, pensabas que ias vir a televisión. Este paciente grande. Pusquis, mándalle aí os cacahuetes ao mono para que se entreteña. Revista do Serán, por revista da Tardiña. E tenía que ter, por exemplo... Manda un beso, don Anselmo, Moncho. Don Anselmo insultou mediante de toda Galicia. É o que é peor.
non tratou ningún dos temas dos que preocupan a xente de Lameiro. Pero, por unha vez, saí engañando. Deus castigas en pau nin pedra, amigo. Leva outra vez, Lino, por favor, leva outra vez só. Ponche só 10 veces, carallo. Por favor. Bueno, detido por acoso un invitado a un programa da Televisión de Galicia. Sí, anda, leva das zapatas, veña. Ai, rematada a entrevista, o convidado, un coñecido industrial da comarca dos Sallas, insistiu en visitar o vestiario do personal femenino do programa. Oye, traballa a cabeza do Anselmo, veo. Leo o tema do regalo. Do regalo. Aquí está, en detalle. Segundo a declaración do detido no cuartel da Guardia Civil, a súa intención non era outra que agasallar as azapatas do programa cus regalos típicos de Lameiro. Ven, madriña querida, a que lle levaré o animaliño este? Motosserras. Seguro que lle levou motosserras. Ou desbrazadores, que é moito Desbrazadoras. Ou caixas de arandelas do catro. O tema do regalo fallido nunca se aclarou, porque don Anselmo non quere falar do tema. Pola miña parte, eu sigo disposto a participar en calquera programa que me chame, eh? Moncho de Lameiro, para servir. Un saúdo.